Señora presidenta, boas tardes. Alternativa Galega de Esquerda vai a dar o voto favorable a esta proposta, a esta moción que defende o Bloque Nacionalista Galego nesta Cámara. E vai a dar o voto favorable, señora presidenta, porque a pesares do Goberno do Partido Popular, a pesares de que amosa sempre estar ao carón dos fortes, a pesares de que goberna seguindo o dictado da banca, a pesares de todo eso, houbo máis de 1,5 millón de persoas que, xunto coa plataforma de afectados pola hipoteca, dixeron que xa estaba ben, que querían garantir o dereito a unha vivenda digna neste país, que xa estaba ben de que os criminais permitiran, en termos políticos, que moita xente se quedase na rúa por non ter dereito a unha vivenda digna, que xa estaba ben que esta grande estafa que se chama crise pois permita que os bancos sigan a facer negocio con todos e con todas nós. E que xa estaba ben, ademais, que o Partido Popular non mude unha legislación como a que rixe na Lei de Enxuiciamento Civil e na Lei Hipotecaria actualmente en vigor, que, como sabíamos, estaba sendo posta en cuestión por todos os tribunais do conxunto de Europa e do conxunto do mundo. Todos e cada un dos membros relevantes da magistratura estaba tamén indicando que a nosa legislación era profundamente inxusta. O Partido Popular neste combate ideolóxico situouse e síguese a situar non con as persoas afectadas pola hipoteca, senón ao carón dos bancos. Velaí que por eso non quere mudar ata o final e seguindo os consellos da recente sentencia dictada o 14 de marzo do 2013 polo Tribunal de Justicia Europeo, no que nos di claramente que a nosa legislación non solamente é abusiva, senón que nos di claramente que é ilegal, e di ademais que é inaudito que nun réxime que se chama democrático non existan causas de oposición no tránsito dunha execución hipotecaria. Eso está pasando no día de hoxe no Estado español. Soamente o artigo 695 permite opoñernos a unha execución hipotecaria cando existen erros aritméticos de cálculo nesa execución que se leva adiante, ou ben, como deberíamos de saber todos e todas, cando está cancelada esa débeda. Ben, o Tribunal de Justicia Europeo xa dixo que esta normativa era ilegal, xa nos dixo que era abusiva e xa nos dixo que tiñamos que adaptar a nosa legislación a Directiva 13/93, que, como saben vostedes, fala da protección dos consumidores e usuarios. A pesares de todo eso, o Partido Popular non soamente non escoita aos afectados pola hipoteca, non soamente tilda a señora Ada Colau de terrorista, aquí en verbas da señora Cristina Cifuentes, senón que, ademais, o que sigue facendo, obviamente, é mudar e enganar a cidadanía dicíndonos que vai a refundir a normativa legalmente existente, pero, como saben vostedes, mantendo sustancialmente as peticións que fai a banca. E que está dicindo a banca no día de hoxe? Efectivamente, que non se pode aplicar a dación en pago, inaudito. Debemos de seguir a ser todavía un dos poucos estados que non permite saldar a débeda coa entrega dun ben. Non soamente non permite o Partido Popular a dación en pago, senón que esa petición unánime da xente que está sufrindo nas rúas, dos colectivos de afectados que din que esa dación en pago ademais ten que ser con carácter retroactivo, o Partido Popular na proposta legislativa que xa está dentro da mesa di que categóricamente non, porque efectivamente tras as pertinentes reunións cos representantes da banca deste Estado lle dixeron que categóricamente eso por aí non podían pasar. Pero non solamente non podían pasar coa exixencia dos bancos da dación en pago con carácter retroactivo, senón que ademais, efectivamente, hai unha parte da trampa deste negocio dos bancos que son os xuros que se siguen devengando no proceso, como saben vostedes, da execución hipotecaria. E efectivamente, o Partido Popular xa falou
entre os condicionantes que puxo en riba da mesa, nos di que efectivamente non solamente non hai dación en pago con carácter retroactivo, non solamente hai moratoria para os desafiuzamentos das persoas que están vivindo este drama social nestes intres, sino que ademais xa falou alto e claro e nos dixo que se vai a limitar os xuros legais tan só en 3 veces o porcentaxe actual. Señorías, non sei se saben que o interés legal, o xuro legal do diñeiro no día de hoxe está no 4%. Voten contas. O grande negocio de, efectivamente, a execución hipotecaria está non solamente en que se siguen devengando intereses, xuros, que aquí é o negocio, non que ademais, como saben vostedes, o grande negocio sigue a ser que neste país vamos a seguir ter que pagar o capital pendente de amortización en cada un destes préstamos hipotecarios. A pesar de que xa todo o mundo sabe que hai unha estafa hipotecaria, a pesar de que sabe todo o mundo que estamos violentando e vulnerando a legislación internacional, a pesar de que todo o mundo sabe que non podemos deixar os menores sin teito, a pesar de todo eso, o Partido Popular, o seu corazón sitúase ao lado dos banqueiros, da banca, sitúase, en definitiva, deste chamado por alguna persoa relevante, algún intelectual relevante, efectivamente, fascismo financiero, que é realmente o que está gobernando. E vostedes, señora presidenta, tamén nesta Cámara, tamén en Galicia, mirando para outro lado. A semana pasada, aínda na cidade de Ferrol, asistíamos á paralización de un desafiuzamento. O Partido Popular presumía de que iba a darlle acollida a esa familia con nenos que se quedaban na rúa, pero, señora presidenta, ao final foi a solidaridade das persoas, das plataformas, as que acabamos pagando o hotel, sí, señor Tellado, o hotel, unha persoa ben perto de mí, sí, señor Tellado, o hotel, porque o Partido Popular non quería facerse frente do mesmo. Esta é a realidade. Señora presidenta, o señor Feijóo nesta Cámara compareceu na investidura prometendo 150 vivendas inmediatamente, dixo, para o ano 2012 e inmediatamente 46 para o ano 2013. Señora presidenta, onde están esas vivendas? Onde están que non somos capaces de velas? Preguntámosle tamén aos responsables da Consellería nas comisións pertinentes que como estaban repartidas esas vivendas das que falababa e das que fai propaganda o Partido Popular. E, efectivamente, a honestidade presidiu a comisión. Non souberon decirnos nada, porque nada hai. O que hai é fume e defensa dos poderosos, deses que están condenando a xente a fama e deses que, efectivamente, siguen en tempos de crise a facer negocio, a banca. Por eso, señorías, imos a apoyar esta moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego, pero que ademais queremos deternos efectivamente no tan citado artigo 35 do chamado decretazo, o decretazo aquel que suprimiu as pagas extras dos funcionarios públicos. E vou a ler este precepto, porque di, artigo 35, Plan Estatal de Vivenda e Rehabilitación. A partir da entrada en vigor deste Real Decreto, quedan suprimidas as axudas de subsidiación de préstamos contidas no Real Decreto 2066-2008 de 12 de decembro, polo que se regula o Plan Estatal de Vivenda e Rehabilitación. Asimesmo, non se reconocerán aquelas solicitudes que estean en tramitación e que non foran obxecto de concesión por parte da Comunidade Autónoma. Señora presidenta, se está vulnerando a legislación en vigor. Vostedes en Galicia suprimiron justamente despois da campaña electoral todos os a subsidiación dos préstamos ás axudas concedidas no conxunto de vilas do noso país. Este Real Decreto, señora presidenta, non ten ninguna disposición que fale do carácter retroactivo da aplicación do artigo 35. Polo tanto, o Partido Popular está vulnerando a legislación vixente. O artigo 93 da Constitución Española, como sabe todo o mundo, impide a aplicación retroactiva destas normas. Se vostedes quixeran que esta norma se aplicase con carácter retroactivo, poderían telo feito e non o fixeron. Pero non somente eso, señora presidenta. Efectivamente, a señora Ana Pastor acaba de publicar o Plan Integral de Vivenda e Solo. Aquí, vostedes, volven a recobrar a subsidiación aos préstamos hipotecarios. Pedimos ao Partido Popular, aos deputados e deputadas desta Cámara, que xa que logo acaban de facer propaganda
con moitas fotos da señora ministra, a señora Pastor, publicitando este chamado plan de vivenda, efectivamente cumplan co que aquí di e volvan a reintegrarlle eses préstamos subsidiados que ata agora tiñan o conxunto de familias deste país. Do contrario, vostedes seguirán a facer o que están facendo, vulnerar a legislación vixente e obvio é colocarse do lado dos poderosos, deses que viaxan en barco e deses que esnaquizan ao noso povo, non soamente porque os deixan sen traballos, no que o máis grave que hai, un dereito humano fundamental, é efectivamente termos dereito á vivenda. Eso sí, vostedes cometen a insensatez de cualificar aos que están loitando nas rúas exixindo o dereito á vivenda efectivamente como terroristas. Os terroristas son os que lexislan contra o povo. Ese son vostedes.